se ten que ver ben, porque non é unha cuestión, creo que estamos radicalizando, estamos nun momento dunha política moi polarizada, e creo que iso é perxudicial para Galicia, porque temos unha legislación que controla e garante que calquera industria que se implante ali onde o faga, que ten que cumprir uns requisitos, non? Pois para iso está a legislación. E eu creo que se queremos revertir que o rural siga abandonándose, pois que ten que haber industria, que ten que haber traballo, que non sea só o sector primario. É dicir, no rural caben moitas cousas, non? É dicir, no interior de Galicia caben, sempre e cando cumplan coa legislación, volvo a decir, creo que a xente ten que apostar porque haxa pois industria, que haxa negocios, que haxa traballo. É unha cuestión que vai máis alá do que é a política ou o consenso social.